grupo de goberno disculpamos a asistencia da Revolución Reitín por motivos persoais e comparecemos o resto de concelleiros do pleno a esta sesión. Moi ben, pues damos comezo a sesión plenaria con o primeiro punto do orden, a aprobación da acta da sesión anterior de 10 de febreiro de 2025. Se non hai ninguna manifestación en contra de ningún membro da corporación, é a palabra da señora Couto. Sí, bueno, comentei con Neneta ahora que debe ser por tema de editado de voz e tal, que nos gustaría que se puliran un pouco as intervencións, porque son hai veces que non son de todo comprensibles ni coherentes, supoño que porque, bueno, ser en galego, as nosas intervencións e demais, entón solicitei que se revisasen. Ben, pois tomas en consideración. Votos a favor da acta, queda aprobada por unanimidade. Punto número 2, aprobación da acta da sesión 27 de febreiro. O mesmo, se hai unha consideración, se non toma a favor. Votos a favor, queda aprobada por unanimidade. Punto 3, expediente, convenio colectivo do persoal laboral do Concello de Cerro do Cotobal. Bueno, está no expediente, despois de aprobar a RTT, un documento fundamental para a organización do propio Concello e o acordo regulador dos funcionarios, que daba a materializar o convenio colectivo dos laborais do Concello e, por lo tanto, que estaremos a pleno despois de ser ratificado e negociado por todos os representantes sindicais que están de acordo con os anteriores procesos e cos centrais sindicais, coas 4 presentes nas negociacións que nesta etapa presidimos dende o Concello, traemos a pleno. Por lo tanto, bueno, consideramos que é positivo este nivel de compromiso con os traballadores da casa e poñer todos os documentos organizativos vixentes. Non teño máis que comentar, un documento totalmente visible que estuvo exposto no expediente da Comisión Informativa e, bueno, doy a palabra aos grupos políticos que creo que votaron a favor da Comisión. Ten a palabra, como sempre, de menor a maior, o señor Felgueira. Hola, bons días a todos e todos. Sí, nós mantenemos o voto do día da Comisión do pasado martes. Bueno, estamos de que o que sea mellora para a xente que traballa nesta casa, pois é importante para todos e para todas. Sí, señora Couto. Bueno, nos seguindo a liña que vimos seguindo na legislatura, imos a votar a favor, xa que, bueno, tenemos que son as cuestións de persoal que deben resolverse no medio da negociación colectiva e non aquí en pleno. Entonces vamos a votar a favor. Moi ben, pues sometamos a votación, votos a favor, queda aprobado por unanimidade. Punto 4, expediente de reconhecimento extrajudicial de créditos. Bueno, pues no anterior pleno entraron máis facturas fora de plazo, que dicir, por encima do 31 de decembro de 2024 e ao pasar de ano que traelas a pleno. Son case todas, menos dúas facturas de dúas reparacións de 2 vuelos de camiños municipais con respecto a Moscoso, que era ten outro nome, Xenera Compañía Eléctrica, do alumbrado público dos servicios municipais. Por lo tanto, non tenho máis que comentar, temos que pagarlo e ao pasar de ano hai que traerlo a pleno. Doy a palabra, como sempre, de menor a maior, o señor Felgueira para que marque o sentido do voto. Si nós mantemos o voto de abstención como no día da comisión, sabemos que hai que pagar a proveedores en tempo e plazo, sempre dicimos que había que tratar de que pasaran as facturas antes e é que ese problema deles, bueno, por eso mantemos ese voto de abstención. Moi ben, ten a palabra o señor Couto. Bueno, unha vez máis, vimos aquí con o reconhecemento extrajudicial de crédito. Según reflexa aquí o informe da intervención, que parece que hai un importe bruto acumulado xa neste ano de 447 millóns, así. Bueno, entendemos que xa estamos imputando de gastos correntes o recente ano, o mencionado ano 2025, e xa disminuindo o crédito disponible. Ademais, gustaría volver a facer fincapé nas situacións crónicas que se veñen, bueno, que ven sinalando, como sempre, a interventora, en relación aos contratos menores, a facturas que son recorrentes, que non contan con contratos licitados,
e que urxe a súa licitación para dar cumprimento á lei de contratos do sector público. Tamén volve a falar a interventora de que tras a fusión voluntaria de Cerdedo e Cotobade constátase que no antigo Concello de Cerdedo siguen habendo empresas que utilizan habitualmente a este Concello e que ainda non se unificaron os suministros nos dous en Cerdedo e máis en Cotobade. Por todo isto vamos a absternos. Moi ben, bueno, explicación de intervención con respecto á última intervención da voceira socialista. Esta alcalde requeriu de intervención municipal ás últimas tres interventoras que ocuparon o puesto que por favor actualicen o informe de intervención do pago de facturas, porque é o mesmo, sin cambiar unha soa coma, do informe de Sonia David do ano 2018. As mesmas empresas que suministran ao Concello e independente do territorio. Nos sacamos cada ano a concurso un acuerdo marco, que somos o único Concello da provincia que o fai, único, un acuerdo marco de compra de material. Sacamos cada ano, está pendiente este ano que vais a sacar xa, ainda estamos a comprar por eso, unha liña para a compra do hormigón do Concello. Cada ano o hormigón do Concello se licita e hai un único proveedor para todo o Concello. Se licita o material do alumeado público, se licita de todo o Concello e se licita tamén, como acordo marco, todo o material de ferretería, material de obra de todo o Concello. E, por tanto, pues, bueno, isto quero dicilo porque é un traballo que, ademais, que me acompaña a miña esquerda, fixo de forma particular o traballo, tempo e dedicación e que permite pues, evitar os reparos, levar un control do gasto e ter os mesmos precios para todo. Entón, este informe é o mismo, xa o solicitei. Hai empresas que xa non traballan con nós desde fai 7 anos, non son proveedores e siguen aparecendo nos informes. Temos unificada a compra de rodas para os vehículos, traballamos solamente con 2 talleres de vehículos que son municipais, os camións se levan á mesma empresa, que dice, está todo totalmente unificado. E, por lo tanto, eu digo aquí porque, en fin, non son eu que nos ten que facer, e sí para que quede informada a oposición. Eu sei que hai pouco tempo, que hai pouco personal, debemos de ter o doble de personal no servicio de intervención e contabilidade. Evidentemente, tampouco queremos aumentar o gasto corrente no Concello, nin o capítulo de persoal, pero isto é así. Son os mesmos informes que en el ano 18. E, por lo tanto, sí que é certo que hai algúns servicios que se licitaron, como material informático e outros máis, que se acabou o contrato e que siguen prorrogados, pero cando levanto o reparo, poño os servicios xurídicos do Concello proceda a licitar. Non se fai porque hai moi pouco tempo de traballo, e esta é unha realidade. Simplemente, por informar. É certo que o que di o informe é que dixo vostede, pero quero dar explicación. Non habendo máis debate, sometemos a votación. Votos a favor da proposta, abstencións, queda aprobado. Empezamos coas mocións, o seu pleno de quen? Proposta municipal do PSDG-PSOE referida a exixir da Xunta de Galicia que desista do proxecto de ALTRI. Ten a palabra a vocera socialista. Estamos a ver que ALTRI, a pesar de ser unha empresa privada, pois ante todo é un proxecto político, un proxecto que ven apadriñado pola Xunta de Galicia, que con transcurrir dos anos pois pouco queda deste proxecto inicial que prometía hasta 500 postos de traballo. Agora parece que xa casi non se poden 2.500 postos de traballo, agora falan de 500, cando ainda non se pode, non sei se se van a poder asegurar 250. A verdade é que nos sorprendeu pois o informe favorable da Xunta na avaliación ambiental e parecenos que realmente o que denota é que é un proxecto da Xunta de Galicia. Sorpréndenos que a aposta da Xunta de Galicia sexa por as pasteiras, por montar nun enclave próximo a Red Natura, próximo a Camiño de Santiago, pois un xigante desas dimensións que vai afectar non só a Palas de Rei, senón a toda Galicia. O noso concello é un concello evidentemente rural, con moita masa forestal, e que ano tras ano
últimamente menos, pero ano tras ano se ve afectado polos incendios forestais. A implantación dunha pasteira non vai a supoñer para a Cerdo do Cotoballe un incremento dos postos de traballo, pero sí que vai a supoñer un incremento dos eucaliptos e un incremento da explotación forestal descontrolada que se está a facer. Nos o que solicitamos é que se dirixan non só a Xunta de Galicia, que tamén o solicitamos, pero incluso tamén a Presidencia do Goberno, porque nos resulta bastante, non sei como decirlo, sin soar malsoante, que a Xunta de Galicia poña no tellado do Goberno de España a implantación de ALTE, solicitando 250 millóns de euros en subvencións. É por eso que nós, dende aquí, queremos solicitar a Presidencia do Goberno de España que non se aproben esas subvencións, dirixirnos ás 4 deputacións galegas para que se opoñan de forma expresa ao proxecto de ALTE e dirixirnos tamén á Presidencia da Xunta de Galicia, a Consellería de Economía e Industria e a Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático para que renuncien ao apoio político ao proxecto de ALTE. Aposten, sin embargo, pois por proxectos transformadores para a economía galega. Moi ben, ten a palabra o señor Filgueira para expoñer os sentidos do voto. Nós, igual que na comisión, votamos afirmativamente esta proposta de moción do Grupo PSOE. Bueno, a nosa postura é clara e rotunda, e por iso queremos de que non queremos esa macrocelulosa para o terreno. Bueno, moi ben, nos imos a votar en contra da moción porque estamos nos tempos en que todos nos eliximos en técnicos medioambientais, xuíces, abogados, defensores, acusacións particulares, e isto de momento non é Venezuela, que é un Estado de Dereito. Hai funcionarios que son independentes, neste expediente informaron a memoria de calidad de evaluación ambiental 40 persoas distintas, que imagino que non todas estarán de acordo con ALTE, e que, polo tanto, o proceso é garantista para todas as partes, igual que é un parque eólico. Igual que o é, e cando non se considera así, pois se judicializa, como fixo o Concello para defender os seus veciños con algún parque que entendíamos que había fraccionamiento. E que ahora o Tribunal Supremo acaba de dicir que estaba tramitado. Pois fíxense, a demanda correu entre varias partes por parte do Concello. Con respecto a Alquia, a mí me sorprende o posicionamento político da oposición en Galicia. Esta é unha moción tipo que se está presentando en todos os plenos de Galicia, e nos de Palas de Rei creo que estamos a 2 horas e media, e se presenta aquí esta moción. Cando no ano 22, en decembro do ano 22, as 3 formacións políticas do Parlamento Galego aprobaron por unanimidade declarar este proxecto de interés autonómico. Despois pasaron as eleccións autonómicas, ata as eleccións autonómicas ninguén se opuxo, os alcaldes en Lugo se rifaban para ver onde iba, os do bloque da Mariña Lucense pedían que fora para Mariña, os da zona de Palas e da Ulloa pedían que fora ali. Entón, claro, a mí que me digan que hai intereses económicos nesto, claro que debe haber intereses económicos. Eu non sei que industrialización hai en Lugo, se ao mellor non valorar un proxecto deste tipo podemos ter a soberbia xa de pedir que se meta nun caixón nunha provincia co problema de reto demográfico que ten, de industrialización, no que prácticamente a única actividade é o sector primario. Por lo tanto, este alcalde foi coñecido por defender os postos de traballo de ENCE, por defender as empresas auxiliares de ENCE. Isto non é unha macrocelulosa, isto é moito que analizar, porque ten unha parte de peche do ciclo de papel e tamén do aproveitamento das fibras textiles e demais. Por lo tanto, con toda a normativa medioambiental que hai europea, coa transposición das directivas europeas a normativa española, con todo o tema eólico que a Xunta, está pero revisando todo, non me xogo o tipo a que haxa unha declaración por unanimidade dos técnicos favorable e que os políticos pensemos que se prevaricou, porque o que se está dicindo é que se prevaricou, que os funcionarios prevaricaron por emitir o seu xuicio de parte.
Oye, se hai alguén que pense que prevaricou, que vaya aos tribunais de xusticia, polo penal, ademais. Entón, mire, eu non vexo ningún motivo para que o Pleno Cerdedo Cotobade se opoña, primeiro, a que se siga tramitando este proxecto se cumpre cos criterios da normativa medioambiental conforme a dereito. E, oigan, se alguén ten intereses económicos neste proxecto, que estou seguro que por moi importante que sea o presidente da Xunta actual ou anterior, non convencen así porque así é unha empresa que pretende invertir 1.000 millóns de euros no territorio, que ese é un proxecto que trae a Xunta de Galicia do brazo. Entón, isto evidentemente terá que garantir a seguridade de moitas cousas, pero que agora quen ten que emitir o seguinte informe e dar o seguinte paso é o Goberno de España, o Ministerio. Entón, a Xunta, o único que tiña que facer ata o momento no proceso era emitir o informe de impacto medioambiental. O seguinte que vai a pasar neste expediente ten que dicir o Estado, o Goberno de España. Non poñen a venda antes da ferida, que ainda non saben que o que vai emitir o Ministerio. E ademais hai outra cousa, se non o saben, conto lluevo. A consultora que en Madrid traballou, que está traballando, que vai la man con esta empresa para conseguir, pues bueno, moitas cousas, seguramente, o asesorarlos, que casualidade que un recoñecido e coñecido exministro socialista de Lugo, José Blanco, que é a consultora que está tramitando este expediente. Entón, hombre, que o señor Besteiro, que foi delegado do goberno, que piou para que esta fábrica estuvera en Lugo, ahora, todo o partido, por todo o bloque nos esperan, porque nos esperan, é o normal. Somos do non queren nada, e iríamos con candil polos camiños todavía, se lles deixamos a unha parte que está no bloque, son, en fin, a economía para eles é progresar eles e os demais que vivamos cos mesmos sueldos, en fin, a iniciativa privada abolida por decreto do PLA. Pero do PSOE, que é un partido que ainda debería aspirar a gobernar despois do xuicio político que tuveron nas eleccións autonómicas, que baixaron a 9 representantes, é dicir, 9 representantes de 75 no Parlamento Galego, caben en 2 R5. Fagano mirar, porque, oye, a ver por que as Pontes, que o presidente da Diputación na Coruña foi secretario xeral do Partido Socialista de Galicia, non lles parece mal a captación de calquer tipo de industria na franxa das Pontes, home, que sepan que parte de ENCE está por aí arriba. E que isto non poida valer na tramitación, que saberemos despois se se fai. Pois mire, non, con toda a entera de xuicio, evidentemente, os alcaldes da comarca están de acordo con isto, a Xunta emitiu un informe que non está de acordo, tú seguro que ademais se vai a judicializar. Se pode recurrir e sabemos que foi o Goberno de España. Oiga, se o Goberno de España isto paraliza ou lle dá para adiante, despois saberemos. Pero que o seguinte paso é por parte do Goberno de España. E estou seguro que eu, a pesar de que me pidan que me dirixa ao presidente do Goberno, ao ministro de Industria, de Turismo, ao ministro para a Transición Ecolóxica e Reto Demográfico, para expresar a posición deste Concello con cesión de ninguna subvención pública, non nos van a facer ningún caso. Por lo tanto, pés por diante e na terra, estamos en Cerdedo Cotobade, este proxecto a este Concello non lle afecta nada e pode ser moi importante para Galicia. E nada máis, eu non vou a replicar, entendo que a teñan que presentar e, bueno, imagino que se verían perfectamente os argumentarios que lles mandaron, pero fora dos argumentarios, escoiten a opinión da calle que non é como a pensan. E igual que hai tramitacións para moitas outras cousas, tamén hai para isto. Non sei se queremos outro no debate. Adiante. Bueno, parecenos curioso que fale de vivir cos mesmos soldos cando é o Partido Popular o que vota en contra da subida do salario mínimo interprofesional. Pero, como vostede Que van un decreto para sacar etapas da cárcel. Como vostede mesmo dixo, claro. Estamos aquí no pleno de Cerdedo Cotobade en outras instancias. E sí que vai afectar a Cerdedo Cotobade, porque en Cerdedo Cotobade temos un problema de incendios forestais, temos un problema de pouco control da masa forestal do monte. Xa vemos que ENCE sí que nos afecta. Non van a meterme a debatir o tema de ENCE, é unha pasteira que xa está aí establecida, que a Xunta mismo decía que non había ninguna outra ubicación posible na que se pudiera trasladar, e agora resulta que sí que hai unha ubicación posible para outra pastera todavía máis grande. Non o entendemos. Sí que nos vai afectar porque o eucalipto é un problema neste concello e en toda Galicia, e sí que nos afecta
porque vai a supoñer unha contaminación de ríos, de rías e demais. Poden pechar os ollos, se poden mirar por outro lado e escudarse nas declaracións de impacto ambiental, tamén os informes, como ben dixo, dos parques eólicos eran favorables e ainda así este Concello o recurriu. Entendo que isto non lle dá votos e non lle importa, pero a nós sí que nos importa pois a saúde medioambiental do noso Concello e da nosa comunidade autónoma e por eso o traemos aquí e por eso o defendemos. Moi ben, eu simplemente añadir que xa digo que non me merece discutir deste tema con vostede porque lle teño aprecio, sei que vostede está cumplindo un papel aquí e o respeto. Pero mire, eu Galicia é o que é moitos parámetros. Aquí non sei se hai algún concelleiro, ademais de Ernesto, que estea na unha directiva de Comunidade de Montes. O eucalipto, agora mesmo, ten que cumprir unha serie de normativas para ser replantado. Non vale unha finca onde non haxe eucaliptos, ten que haber unha ordenación do monte e plans de ordenación de forma obligatoria e, bueno, eu creo que como recurso, de forma ordenada e demais, todas as comunidades de montes, tamén seguro que Viascom, porque non regalará os eucaliptos cando os tal, os venderá, pois é un sistema de economía para os propietarios do monte. Ben, que ten o monopolio, porque ten o monopolio en Galicia, desto é ENCE. Ter outra empresa que rivalice con ENCE cos seus precios vai a permitir que aumente o valor da madeira, que se revaloricen os montes tamén e, sobre todo, que se creen postos de traballo. Claro que isto podía afectar a Cerro do Cotoale. Vou vos contar unha anécdota. Cando o Concello de Pontevedra recurreu a prórroga dos 75 anos a prórroga ENCE na época do Rajoy e a Abogacía do Estado se allanou de defender a prórroga, creo que foi en casación. E varios veciños, 3 veciños, un día tarde aquí, os coñecedes ben todos, son rapazos de Noguera, que traballan en ENCE, me vinieron a dicir moi preocupados, coñecendo o proxecto de Altri, se nós, dentro do Concello, lles poderíamos axudar os seus compañeiros a se Altri iba adiante a que puderan coller a xente de ENCE se Altri fechase. Por lo tanto, miren, eu son moi sensible ao tema dos postos de traballo. Non son un demagogo nin un populista. E, por lo tanto, aborrezo dos políticos, das políticas e das formacións políticas que se opoñen a algo que a priori non sabemos como se vai a desenrolar ou se vai acabar facéndose, que está en tramitación administrativa e medioambiental, porque lle poida perjudicar estar en contra a quen goberna. Eu tuve unha actuación neste Concello clarísima, posicionada e recoñecida por periódicos como Praza, que non son sospeitosos de escribir sobre Vox. Entón, mire, aquí o que lles digo é, a xente pode ser manipulable, pode ser manipulada e, sobre todo, a veces triunfan os titulares do non. Porque é máis fácil defender unha idea con ruido que intentar traballar con documentos oficiais. E, por lo tanto, eu simplemente lles quero dicir que, porque moito que poidan pensar que isto lle perxudica a PP na Xunta e a Rueda, estou seguro que se este proxecto aparecera no registro oficial da Xunta de Galicia, gobernando o PSOE ou o Bloque, vostedes o farían propio. E sería un proxecto empresarial do que falarían, do que sacarían peito e que defenderían como unha grande consecución para Galicia. E, por lo tanto, como nin son demagogo, nin son populista e as comunidades de montes venden eucaliptos, non nos engañemos que as venden todas. E, por lo tanto, eu creo que haxa unha competencia que se poida aproveitar e rematar o ciclo do papel en Galicia é positivo, ou a ver se en que Navia son tontos, e aquí somos parvos, porque Navia queren todo isto e nos aquí non. Gobernando o PSOE, que ali non goberna o PP, pero claro, como nas Pontes e en Navia goberna o PSOE, e o PP pues, está a favor da industria e demais, non pasa nada. Entón sempre, estas cousas son así. E, bueno, oigan, eu lles digo isto, poden estar grabando o seu pleno, poden utilizar as miñas intervencións, que o defenderei aquí onde faga falta. E nada máis, non sei se queren intervir ou teñen algo máis documentario para ler ou que acabamos. Sometemos a votación. Votos a... No, perdón, votos a... Empezamos por eles que presentaron eles. Votos a favor da proposta do PSOE, votos en contra,
Queda rexeitado. Seguinte moción, tamén do Grupo Socialista, relativa á aprobación do Plan Xeral de Cerneo de Cotobade. Ten a palabra, señora Porto. Bueno, nos traemos esta moción aquí porque o Concello de Cerneo de Cotobade foi constituído o 27 de xaneiro de 2017, xa fai máis de 8 anos, e, a pesar de tratarse de un único concello, o seu territorio sigue dividido urbanísticamente. Temos un plan xeral de ordenación municipal do ano 2014 en Cerredo e unhas normas subsidiarias urbanísticas do ano 97 en Cotobade. Isto pois, supón claramente un agravio comparativo entre persoas dun mesmo concello. Ademais de que as normas do Concello de Cotobade están claramente desactualizadas. O pexón é un instrumento clave para o desenvolvemento e o crecemento urbano. E así o sabía o señor alcalde cando chegou ao pleno como alcalde, porque en parte gracias a eso gañou as súas primeiras eleccións. E, como a hemeroteca é o que temos aquí que no 2013 unha noticia de Pontevedra Viva na que di a Xunta axiliza a tramitación do pexón de Cotobade e o Parque Empresarial de San Xurxo de Sarros. Incluso a Secretaria Xeral destaca a diligencia do Concello de Cotobade na elaboración destes asuntos, en especial do Parque Empresarial, falando de postos de traballo. Si queren postos de traballo, poñan en marcha o Parque Empresarial e deféndanos. Incluso o Concello recibiu unha axuda da Xunta por valor de 157.000 euros. Temos outra noticia, agosto de 2013. Cotobade aproba un novo plan xeral de ordenación municipal. De forma que o Concello quedará coberto pola Lei de Protección do Medio Ambiente do Medio Rural de Galicia, que permite que terrenos de núcleo urbano poidan utilizarse para a construcción de instalacións industriais. Outra noticia máis, 6 de outubro de 2014, Diario de Pontevedra. A Xunta aprobará o pexón de Cotobade antes de que termine o ano. Este é un paso de xigante para o municipio de Cotobade. É, sen dúbida, un dos obxectivos máis importantes acadados por este goberno municipal. Uvela señalou: o anterior goberno, atopándose nunha situación na que o bipartito estaba na Xunta, non foi quen de sacar adiante o plan de ordenación. Os informes emitidos pola Administración Autonómica foron demoradores. A Xunta tumbouno e solicitou que se partira de cero. Naquel momento quedou reflectida a falta de ganas por parte do goberno municipal de levar a cabo o pexón, pois o plan presentado non se ajustaba á realidade e era totalmente surrealista. Desta vez as cousas se fixeron ben. Outubro do 2014. Estamos en abril do 2025 e o pexón eu nin o vexo nin o espero, a non ser que pase como a Ponte de Pedra e hoxe me saque aquí un pexón elaborado en 15 anos. Señor Feñella, ten a palabra. Eu non vou a falar nisso porque a compañera é a emoción dela. Este tema do PSOE xa levamos anos detrás dele, non sabemos o motivo de por que non sale o PSOE cando vende dos territorios con diferentes normas, non? Incluso para os técnicos municipais debe ser un lío bastante laborioso de cambiar o chip cando está aquí ou cando está en Cerdedo, non? Eu entendo que iso debe ser complicado. O PSOE, aquí se prometeu desde fai anos, sempre está pendiente dun informes, non sei se esas oficinas dos informes non fan nada ou é que non se fai un seguimento deso. Pero por eso votamos que sí e desexamos que quede unha vez por todas, porque a mí tamén me preguntan, porque eu tamén ando por aí, polos camiños, e dicen, está pero do PSOE cando sale? E dixas, non sei, habrá que preguntar, e por eso agradecer esta moción presentada por si. Moi ben. Bueno, oiga, eu non sei se dixo, se refería, sorprenderíame que opinara. Que eu salín alcalde e ganei as eleccións gracias ao plan xeral. Así que foi parte do seu... Espero que o Partido Socialista nese momento de Cotobade teña reflexionado moito sobre a pérdida da alcaldía, pero se pensa que foi por o plan xeral, sigan... Eu digo que foi unha das súas promesas estrelas. Como todos levamos nos programas electorais a probar o plan xeral e eu tramitei. Nesas noticias que me acordo perfectamente, porque a mí me sorprendeu, e esa era a noticia, que
tramitándose polo Partido Socialista do Concello, tendo a Xunta do PSOE e o Plan Xeral, e a propia Xunta lle filtrar aos medios de comunicación que lle denegaban o Plan Xeral ao Concello de Cotobá. Oiga, joder, mira que eu vivín navallazos limpios no PP, pero esa foi gorda. Entón, bueno, non sei con que sentido. Oiga, mira, vamos ir á cuestión agora. Non entrar, estamos un pleno, non estamos nunha cafetería. Non quero facer consideracións. Nos tramitamos, cando entramos, o Plan Xeral que contratou o anterior goberno, cumprindo a normativa do suelo de Galicia. A LOUGA, a lei dos solos, os decretos, todos. Pero, cando chegamos, expoxémoslo, aprobamos inicialmente, como nós non aprobamos inicialmente, que fixeran un recorrido polas parroquias explicando, con gran ilusión e entusiasmo, e aprobando, promovendo que vinieran os vecinos aquí a informarse e promovendo alegacións e demais. Pero, evidentemente, hai varios informes que eran nese momento preceptivos, un deles o de patrimonio, que foi moi claro e dixo de forma negativa non ao Plan Xeral. As condicións que o patrimonio imponía para modificarse, algunhas as cumprimos e as presentamos, un novo catálogo sobre o patrimonio do Concello, contratando 46.000 euros, sin ninguna subvención, que contratou o Concello. De feito, me acordo que no pasado mandato o señor Filgueira pedir o catálogo do patrimonio do Concello e se le mandamos o actualizado. 46.000 euros que pagou o Concello. Nos solicitaron tamén que nos declaráramos, non me acordo o número, pero unhas 10 aldeas con decisión do Concello para protexelas totalmente a criterio do Concello. Nos dixemos, pagan ustedes. Nos facían un perímetro de protección alrededor dos hórreos, como 20 campos de fútbol alrededor de cada hora. É dicir, bueno, criterios que en esos momentos entendimos inasumibles. Era un momento no que no Concello, pola crise, había un parón na concesión de licencias importante e non se tramitaba prácticamente máis que pequenas reformas. E a partir do ano 18-19 estamos vivindo e experimentando neste Concello un nivel de presión urbanística, de presión inmobiliaria e de transaccións inmobiliarias que, como di o Faro de Vigo en dúas anualidades distintas, no 23 e no 24, no 23 fomos o segundo Concello da comarca, por detrás de Marino, no 23, en transaccións inmobiliarias. Isto non digo eu, está en Google, Faro de Vigo. No 24 fomos os segundos despois de Poio. Que quere dicir isto? Que as normas subsidiarias de planeamento non son tan malas, estáse edificando moito na área de tolerancia que o Plan Xeral elimina, e o Plan Xeral, con a normativa vixente e actual, no suelo non consolidado, reducía o parcelario edificable nun 60%. É dicir, ese Plan Xeral actualmente impediría que no 60% de parcelas edificables das normas subsidiarias non se pode construir. Por lo tanto, estamos dando licencias municipais a destajo. O incremento de expedientes do ano 24 ascendeu a 8.000 expedientes no Servicio de Urbanismo e, por lo tanto, falando das normas subsidiarias de Portugal, se están facendo modificacións para proxectos de interés municipal moi importantes. Como vostede falaba, do polígono. O polígono, que ninguén, dende Moncho, ni Loureiro, o conseguir aprobar inicialmente nas 3 fases que hai, aprobouno este alcalde. Aprobámoslo provisionalmente e na fase pública de aprobación provisional, unha comunidade de montes e 6 particulares, porque teño lavado foro, alegaron dicindo que fora unha zona de incendios no ano 2006. Sí ou non? Te acuerdas? Que foi así? Unha comunidade de montes e 6 particulares. Non vou dicir o nome, nin da comunidade de montes, nin dos 6 particulares, porque evidentemente era todo un tema político. A Xunta, despois de informar favorablemente na aprobación inicial e dicir, porque non estaban registrados que hai hubo incendios, volveu a facer unha tramitación, non sei exactamente o nome, e declarou que hai hubo incendios. E por lei de incendios forestais de Galicia, ou a que afecte, di que durante 30 anos non se poden reclasificar solos que foran efecto dos incendios, salvo que tuveran unha aprobación ou exposición pública previa. Non fora o caso, porque nin época de Moncho, nin época de Loureiro, cando as comunidades de montes daquele entón presididas por
os veciños que fosen, se dirixiron ao Concello para que promovera solo industrial entre Sanxurxo de Sacos e Vilascón, nunca se aprobou de forma inicial, nunca. Por lo tanto, nós que fixemos? Buscar outro suelo, que é Pontemocín. Pontemocín leva esperando, con todos os informes favorables de todos os organismos, por informe de Fomento. Quantas reuniones llevamos pedidas? Podo pedirlo para non só orientar a independencia da funcionaria. Cantas reunións levamos pedidas ao Ministerio de Fomento para que, por favor, nos desbloqueen o informe de Fomento? Dende o mes de outubro. Fomento nos emite un informe desfavorable a Pontemocín. Cumprimentamos o informe, isto como a ponte de Pedro, poden pedirlo que queráis. Cumprimentamos o que nos piden e estamos esperando desde o mes de outubro a que nos contesten e nos dean reunión. Estuvo aquí o delegado do goberno fai uns días, que expliquei, nacen. Entón, ese polígono podría estar aprobado definitivamente xa a día de hoxe se o Ministerio de Fomento, que espero que non sea por unha vendetta política, por o pacto de Pedro contra este alcalde, moverán os papéis en Madrid. E unha pena, porque hai 5 empresas esperando para presentarse a compra de terrenos nese espazo. Por lo tanto, cando falen do polígono, eu nunca dixen isto, nunca mandei unha nota de prensa. Estou esperando, vou darme ata Semana Santa. O lunes de Semana Santa, se ven con atitude, farei o que teño que facer, que o sei facer ben. Porque levamos esperando que un organismo público, como o Ministerio de Fomento, emita o seu informe a un requirimento cumprimentado por técnicos que están levando o expediente no Concello. E miren, fixemos moitas modificacións nas normas subsidiarias positivas. Mire, saben cantas modificacións fixo o goberno do PSOE e do Bloque cando gobernaron en Cotobade as normas subsidiarias? Cero. Nós estamos tramitando do polígono. Aprobamos a ordenanza número 2 que permite que en núcleo rural se pagan equipamentos municipais, como o do aparcamento do centro médico. Aprobamos definitivamente para facer unha praza en Sanxurxo de Sacos alrededor da iglesia. Estamos modificando as normas subsidiarias para a execución da estrada Caroi-Cervera. Estamos elaborando un plan especial que vai modificar as normas subsidiarias, que traeremos a aprobación inicial seguramente no próximo pleno, para a construción dunha grande área deportiva en Teruel, un pabellón. E que malas son as normas subsidiarias de Cotobade, que, gracias a elas, se vai poder facer aquí unha grande área recreativa, un investimento de 1 millón de euros. Plan Xeral de Cervera. Dos poucos planes xerais que se aprobaron en Galicia no último decenio. Pois mire, estamos modificando o Plan Xeral porque é un documento vivo. Non fai falta aprobar o novo. Existe a modificación para tamén aprobar a carretera de Caroi-Cervera. Estamos modificando o Plan Xeral con un plan especial para a grande área fluvial e verde que imos a facer no río en Cervera. E, en definitiva, aproveitando ao momento actual. O propio Plan Xeral de Cervera, aplicando agora mesmo a consolidación do núcleo, as porcentaxes de consolidación, que foi aprobado no ano 2014, teríamos que reducir en moitos núcleos a superficie urbanizable para poder construir. Por lo tanto, eu, que o recoñezo, que tamén como idealista e persoa comprometida coa normativa vigente, pois pensaba que ter un plan xeral era unha panacea, pode ser ou non ser. Entón, as normas subsidiarias de Cotobade, son moi generosas conforme a normativa vigente. O plan xeral de Cerdedo, que se aprobou no ano 14, se houbera que aprobar agora o mesmo plan, non se podería. Por lo tanto, explicada unha vez o noso sentido do voto, e explicado tamén o do polígono, manifestamos que imos votar en contra. Quero dicir, como tema filosófico está moi ben, creemos que hai temas de comer do día a día que podrían traer a este pleno, traemos de alto, traemos do plan xeral, bueno, ideas propias para presentar un proxecto a convocatorias de subvencións, non vai. Doi a palabra. Proxectos máis importantes do Pexón, dudo que haya nun concello. Falame do anterior goberno, xa choveu. Claro, non había moitas modificacións,
aquí o PSDG, o BNG, as normas subsidiarias tiñan 6 anos. Agora, do 97 ao 2003, tiñan 6 anos. Agora teñen case 30. Pero nós temos proxectos. Aquí tal proxectos para modificar as Si normas tan subsidiarias. complicado era de aprobar, Cerdedo conseguiu, así que tan difícil non debería ser. Fálame de Fomento. Fomento, agora vou dar no PSOE, non sei que é o que está intentando decir. No, díxeno, Pero antes, non intentei nada, dixo díxeno. claramente, pois Claro. perfecto. Antes tiveron a Fomento a favor, tampouco conseguiron aprobar con 5 Fomento a favor. Se o problema é que a lei do solo de Galicia é moi restrictiva, soliciten a Xunta que se modifique, porque ese problema non o ten Cerdedo Tobade, teñen moitos concellos. Soliciten a Xunta que modifiquen as leis do suelo. O que non podemos estar é con as normas subsidiarias do ano 97, e que agora vendéndome que eso é a panacea e que eso é o mellor. Eso é, pois, non ter un plan, unha folla de ruta establecida e ter bastante desidia nas súas labores. Nada máis que decir. Eu? Sí, xa o direi. Responden os dos. Que intervir? No, eu o que digo é que o tema de presidindo a Comunidade de Montes de Viascón, que daquela xa presidía, que teño sacanas aquí encima, precisamente nos puxemos de acordo con Sanxurxo para ceder os terreos. Nos daba igual, gratuitamente a cambio de nada, pouca cousa. O sea que os veciños hai veces que poñemos no Concello a disposición parcelas, terreos e todo eso. Non todos, hai outros que hai que expropiar. Pero o que sí, daquela, unha comunidade de montes, 6 particulares, non, lóxicamente, a comunidade de Montes de Viascón, tratou de, boicotear aquel proxecto, adaptándose á lei, polos incendios, todo aquilo. O tema está tramitándose desde aquela. Eu entendo que sí que falta ese informe, porque, xa preguntei varias veces de Fomento agora, outras veces era de Aviación Civil, outras veces de Aguas, outras veces de Patrimonio, todo isto. Vostedes tamén gobernaron en Madrid, digo porque eso sí que nos excluímos do tema, aí nunca gobernamos. Entón, estes bolivarianos, se estuvéramos aí, pois o mellor hubiéramos posto encima do asador as diferentes casuísticas disto. Nós estamos, como comprenderá, eu estou a favor das empresas, depende que tipo de empresas, e as multinacionais, pero non de todas, eso sí que tamén é verdade. Pero quero dicir con isto de que eu creo que hai que tratar de non deixar morrer, porque sí, as normas subsidiarias poden estar resolvendo problemas, pero o mellor hai expectativas de persoas que teñen neste tema. No seu día era un acordo que se fora polas parroquias, fora o Concello, informando con técnicos, fixemos alegacións das diferentes parroquias. Nos encargámonos de presidente da parroquia de Viascón, daquela estaba na Xana Comunidade de Montes. Eu creo que o tempo é suficiente. Entón, habrá que tratar de apretar, en este caso, como ben dice a Fomento, para que saque ese informe de unha vez e poñer en marcha o proxecto. Por eso creemos de que hai que sacar para diante isto canto antes. Evidentemente que en Madrid gobernou o Partido Popular, pero no momento de pedir os informes a Fomento para os polígonos estaba o Partido Socialista. Sí, joder, mira, non fagan chascarrillos, son que digo estas cousas é porque así ven. Solicita o expediente, Ana, solicitad o expediente, se volver a acceso, 5 días hábiles para dar. Vale saber cando se pediron os informes, e quen gobernaba, e cando que resolver a obra e quen requireu, e que se complementou. Entón, temos todos os informes favorables de todos os organismos para sacar adiante o polígono industrial. Hombre, estou seguro que, na que teñan diferencias comigo, recoñecen a capacidade do Concello, que está facendo unha residencia municipal que é unha labor casi dun ministerio, así que, como moitos outros expedientes. As normas subsidiarias, cando vostedes gobernaban, levaban 6 anos, pero, xa digo, nos modificamos, que teño aquí anotado, todas as ordenanzas das normas subsidiarias porque temos proxectos para executar obras. Claro, o fácil e o cómodo é non promover, non darlle a cabeza, non romper a cabeza, non terlle medo aos vecinos, como facía o anterior alcalde, que era un funcionario, e dedicarse a eso. Pero nós non temos medo, nós somos votados para diante, nós encaramos, e nós debatimos e levamos un programa.
como área verde de Cerdedo, que vostedes fixeron unha reunión cos vecinos, que tamén foron como o mesmo número de diputados que no Parlamento de Galicia, para intentar ver se lle podíamos perjudicar ao alcalde e botábamos encima que isto se vai a transformar nunha laguna paisajística. O igual que a carretera de Cerdedo a Caroi, como grupo político, que montou unha reunión no local social de Chamadoira para ver que dicían os vecinos. O que pasa é que, evidentemente, nos levamos no programa electoral que foi votado polo número de vecinos e porcentaxe de representantes que estamos aquí e somos claros. Entón, por eso, a mí esa politiquilla de a ver se lle perjudica os que están, non. Iso non é colaborar ni facilitar proxectos importantes que pide a veciñanza, non son ideas ilustradas de John Locke, nin de Aristóteles, nin de Voltaire que están aquí presentes no pleno do Concello. E, polo tanto, as explicacións son estas. Eu non vou pasar a historia por reducir o solo urbanizable do Concello nun 60%. O que vostedes pensan que o alcalde de Pontevedra, que leva co plan xeral do ano 99, non aproba un novo plan xeral porque as condicións son tan favorables como pode pensar a oposición de Cerdedo Cotobade. Entón, vamos a ser claros. E nada máis, o punto está debatido e o Concello está vivindo un grande momento en materia urbanística e en dotación e en promoción de compraventa. E digo eu que dentro de pouco vamos a dar unha nova noticia en materia de vivienda. Non habendo máis puntos de réplica porque o pato alcalde, sometemos a votación. Votos a favor da moción do PSOE, votos en contra e a rexeitada. Punto número 7, proposta do BNG, incumprimento da Lei de Memoria Democrática. Doy a palabra ao señor Ferreira. Bueno, todos sabemos a historia deste Concello, do que no ano 36 ocorreu un estado militar contra o réxime democrático vixente no Estado español. Un levanto militar que en Galicia foi orixe dunha conta de brutal represión. A represión foi especialmente cruenta con moitas persoas do noso territorio, sobre todo da zona de Cerdedo. Nos anos da guerra, ao longo de toda a ditadura franquista, a represión tivo múltiples manifestacións: depuración laboral, sancións económicas, expolios de bienes, persecución ideolóxica, acoso e exclusión social. Cerdedo Cotobade, neste momento, sobre todo aquela Cerdedo, foi masacrado. Para o BNG é unha obriga de que as institucións, dunha vez por todas, poñamos en claro o golpe de Estado da ditadura franquista e a brutal represión que sufriron miles de galegos e galegas, e sobre todo veciños de Cerdedo Cotobade. O BNG lembra que no final do ano xaneiro do ano 20 foi debatida en pleno unha moción presentada por o noso grupo nomeada Cumprimento da Lei de Memoria Histórica, na que se instaba a eliminar toda a simbología de exaltación da dictadura. Concretamente, esta moción foi rexeitada por o equipo do PP, escudándose que non contaban con medios económicos, cando para outra cousa vexo que hai, sobre todo. A finales de novembro do 21, unha segunda moción levada a pleno polo BNG resultou aprobada coa abstención do PP, mas o órgano local insiste en incumprir o aprobado na sede plenaria e, por tanto, en saltarse a Lei de Memoria Democrática. O BNG recolle do historiador veciño noso Manuel Reboredo e do Xosé Álvarez, veciño de Lérez, mestre e profesor de Historia xubilado, de restaurar, necesidade de restaurar a memoria dos asesinados na volta do Couto, en Calvelo, tal que non se recolle en diferentes diarios. Aí hai persoas, aquí están os nomes da dictadura. E por eso exposto, o pleno da Corporación de Cerdedo Cotobade expresa a súa condena ao golpe militar do 36. Instar ao goberno local a cumprir os acordos aprobados de novembro do 21 no que se reclamaba creación dunha comisión de seguimento da eliminación de simboloxía franquista existente nos bens públicos conformada por membros do goberno local, concelleiros dos grupos de oposición e representantes das entidades sociais e persoas a título individual que, destacándose polo seu prestixio e cuyo traballo a prol do cumprimento da memoria histórica sexa de amplo reconhecimento veciñal. O sea, queremos que sea pactado con todas as partes. Crear unha relación de bens afectados que incumplen a Lei de Memoria Histórica coa súa correspondente documentación, relación supervisada pola Comisión de Seguimento e Eliminación de Simboloxía Franquista. Facer pública a relación dos bens afectados e o documento na web oficial do Concello de Cerdedo Cotobade, paso previo á eliminación da simboloxía. E eliminar toda a simboloxía da exaltación da dictadura no Concello, concretamente nos símbolos falanxistas, nas fontes
edificios e outros bens públicos como rúas e mesmo mención de conmemorativas da exaltación da dita sublevación militar da Guerra Civil. Recoñecer públicamente o asesinato do 11 de novembro do 36 a mans dos fascistas e colocar unha placa aos fusilados en dita curva. Gracias, tengo para el señor Couto. Bueno, en primeiro lugar, gracias polos seus consellos sobre como facer política, pero Non dou consejo. dende o PSOE, cando 1, 2, 20, 3 veciños queran reunirse con nós para preguntarnos pois por un proxecto que se vai levar a cabo, pois nós vamos a seguir reuníndonos. Non é un afán de poñer caos nas rodas, por suposto, simplemente si o alcalde non se reúne con eles, piden aos grupos da oposición que se reúnan con nós, pois nós vamos a seguir reuníndonos. O tema da memoria democrática, eu creo que foi no primeiro pleno que tomei posesión como concelleira, foi no que o grupo do BNG levou aquí esta moción, así que me acordo bastante ben. Hai diñeiro ao Concello, pois fan cumprir a lei, é unha lei de memoria histórica publicada, aprobada. Hai que cumplila, pois fan a cumplir. Realmente é que me parece que estando en 2025, 50 anos de transición, e que sigamos tendo simboloxía franquista adornando os nosos camiños, pois a verdade é que me parece pois de mal gusto para todas aquelas persoas represaliadas, aquelas familias de persoas represaliadas no noso concello ou en concellos limítrofes. Non te queres nada máis, Olgas? Vale. Bueno, ben, eu vai por diante que vou anunciar a abstención do Grupo Popular para que se poda aprobar esta moción, pero eu quero falar antes de nada do cambio de xiro do guión do BNG con este pleno e coas súas mocións. Vostedes anunciaron que iban a presentar unha moción ante o meu desleixo, abandono e pasotismo polo arreglo da Ponte de Pedre. Cando lles descubro que está este expediente aquí con unha tramitación de 2 anos, non a presentan e meten esta, tampouco non lles digo que cando lles vaya mal saquen a Franco a pasear, pero vamos, eu esperábamos outra moción para poder debatir aquí ese abandono que vostedes profesan sobre a labor da alcaldía. Dito isto, con todos os respetos hacia esta moción, bueno, vou punto por punto, porque ao mellor non quero pensar tampouco que traen esta moción para ver se o alcalde pica e, en vez de ser o que é, dicimos que é un antidemócrata, que non respeta os dereitos humanos e que é franquista. Espero que non vayan por aí os tiros. O Pleno da Corporación de Cervedo Cotoal expresa a súa condena ao golpe de Estado militar de 1936 e da ditadura franquista. Unha vez máis, si, todos coa cabeza. Condenamos, verdade? Todos coa cabeza, non lles vexo condenado. Condenamos. Vale. Punto 2. Instar o Goberno local a cumprir cos acordos aprobados no Pleno de novembro de 2021 nos que se reclamaba unha comisión de seguimento para a eliminación da simboloxía franquista existente nos bens públicos conformado, bueno, en fin, todo eso, ¿no? Que me sale o señor Felipe. Mira, este alcalde intentou ir ao homenaxe que se fai en Cerdedo aos represaliados en Pedre e non se me permitiu ir. Entón, aquí que venen coa man esquerda pedindo todo isto, e despois coa dereita o alcalde non se pode presentar porque non contra que non se pode presentar, non digo que foron vostedes, pois é moi heavy, claro. A alcaldesa de Marín a invitan, sendo do Partido Popular, os actos de memoria cada ano en homenaxe ao alcalde socialista fusilado durante o golpe de Estado e vai. A mí non se me invita, intentei ir e non me deixaron. Fun varias veces aos actos de Bóveda en Pontevedra, ao cementerio, á misa e á ofrenda floral. Fun o primeiro alcalde do Partido Popular de Galicia, non houve ningún do Partido Socialista, como dixo o neto de Bóveda, Valentín, que firmara, ata que firmei eu, o manifesto a favor de Bóveda. Google, que eu non, cando digo as cousas, quero que as apruebas. Fun o primeiro alcalde do PP e do PSOE que firmou ese manifesto, solicitando a anulación do xuicio sumarísimo a Alexandre Bóveda, que lle otorgou o goberno de Mariano Rajoy. O goberno de Mariano Rajoy do Partido Popular declarou nulos os procesos a Alexandre Bóveda, a Lluís Companys e a un terceiro que non recordo can era. Digo, porque vostedes tamén gobernaron no Concello, gobernaron en Madrid, e estas cousas a veces pasan co PP. E, olha, vostedes gobernaron aquí 8 anos, despois de que gobernaron aquí un alcalde, 33 anos, que comezou na etapa franquista, e, digo eu que estas cousas non sei por que se esqueceron cando gobernaron. A pesar disso,
Nos eliminamos as flechas e o símbolo ese da falanxe en varias fontes, na miña parroquia, que por certo me ocasionou grandes problemas cos veciños, no mercado de Cuspedriños, vale? Ben a vista, dos máis a vista que están. O que me sorprende que vostedes, cando gobernaron este concello, tuveron unha subvención do 1% cultural do Ministerio de Fomento para restaurar fontes e lavadoiros, e non só lavaron a bacarche da presión, a pedra e as cubiertas e todo eso, senón que deixaron ben marcadiñas as flechas e o yugo da falange. Falo da fonte de Paraños ao lado da casa dos Cancela, en fin, hai un proxecto que foi adxudicatario en casas mediante un concurso público e non eliminaron nada. Entón, non sei se é porque necesitaban unha lei que yo obligase, pero non eliminaron nada. Vostedes piden as pruebas de Hércules sempre aos demais, pero vostedes pasaron por aquí. E en definitiva, punto 3. Recoñecer públicamente o asasinato do 11 de novembro de 1936 a mans dos fascistas. Sí. Pero que queremos... Vaya por diante, por favor. Asasinatos, sacas dos domicilios, cos fillos diante, etc. Podelle falar do veciño do meu barrio, do Barbetos e San Xurxo de Sacos, que foi sacado pola cívica ás 2 da madrugada cos seus 3 fillos pequenos agarrando das pernas. Vostedes ven aquí ao pleno pensando que non vou a condenar isto. Vostede pode saber quen é Casimiro Cubela, que foi o irmán do meu abuelo, que protexeu as Foncellas na retoral de Tomonde. Pode preguntar en San Xurxo de Sacos por Francisco Cubela, que era meu bisabuelo, que meteu nunha pipa de viño durante 2 meses ao profesor Antonio de Loureiro. Esa foi a miña familia. Venen aquí con outras estrategias, pero con esta, non. E, polo tanto, recoñecemos públicamente o asasinato, que non son xuizo. Para mí non é un asesinato? Sí, por suposto. Tamén como as que fixeron as checas en Madrid. Son asesinatos, porque foi unha guerra. Son asesinatos como que facía ETA no País Vasco. Son asesinatos. Asesinatos. Vale? Se hai algún gilipollas que non condene un asesinato, pues que vamos a facer? Hai moito. Esta semana, o presidente do goberno de España entregou unha corona de flores a un dictador chino que mandou asesinar a 2 millóns de personas en China. Pero claro, non sei con que parámetros medimos a integridade moral. Dito isto, vamos a hacer para que se poida aprobar a moción. Ahora ben, recoñecendo que os asesinados na Volta do Couto foron asesinados e que eran de Árbol de Lalín e que incluso a Xunta está pedindo as autorizacións aos organismos pertinentes para facer unha excavación e desenterrarlos no cementerio de Tenorio, isto é público tamén, saliu públicamente, eu apoiamo ademais. Quero preguntar, porque non lle pomos unha placa, aos asesinados que eran veciños do noso concello, porque lles podo dicir que só na miña parroquia sacaron da súa casa a un veciño, unha neta que está casada con tío meu, ás 2 da mañá, cos 3 fillos, agarrando polas pernas, e a súa muller ao día seguinte raparonlle o pé. Podemos facerlle unha placa ao señor Cabaleiro, que era taxista en Pontevedra e por ser afiliado a UGT, levarno a Volta da Rocha entre o Escobo e Terorio, porque ali tamén fusilaron a varios. Se non o saben, conto yo. Non hai que preguntar a historiadores, que isto está documentado. Tamén o sei. Fernández Prieto, catedrático de Historia Contemporánea, ten un magnífico traballo sobre a represión franquista en Galicia. Poden non ver, estupendo traballo. Pódense facer moitas cousas. Oiga, vamos a acertar a ver que o facemos, porque eu creo que aquí nos debemos de facer ademais e a veciños do noso concello. Sabe cal foi unha das actas máis lamentables que eu atopei nesta corporación? Porque está no atopo, un programa digitalizado da Diputación que digitalizou todas as actas das corporacións da provincia. Pois hai unha acta da corporación do Concello de Cotobade, ao pouco de nombrarse o directorio municipal, cesanse os alcaldes republicanos, despois do golpe militar, e en setembro constitúense as novas corporacións de todos os concellos da provincia. Aquí había un alcalde, un tal Manuel Serra, que era director, era alcalde e director. Ahora somos alcaldes presidentes, aquela foron alcaldes e directores. Que triste e duro que esa corporación aprobase o financiamento para pagarle aos veciños que tiñan camións o uso desos camións para facer o que fixeron. Non sei se algún neto desas persoas que ahora se van ao pecho
que opinará do seu avó, pero isto pasou en moitas familias, a quen lle tocou foi terrible, e, por lo tanto, non vou espiar as culpas de nadie. Pero sería moi triste para alguna xente, a mellor, pensar que ten un apelido e que se utilizou de outra forma en outras épocas. Eu poderia contarme todo isto. A mí me gusta a historia, me gusta a historia do Concello, etc. Ahora, se prefire votamos a favor, pero creo que a moción fixose a correr polo tema da Ponte de Pedre para poder presentala, sacar do debate o tema de Pedre, porque a verdade ou non o sabían, ou lle contaron que estábamos co expediente e se iba a licitar a obra, non o sei, ou foi casualidade todo. A de Pedre teño aquí. Pero bueno, oiga, eu directamente, que pensen que unha corporación ou un parlamento, non somos unha corporación, non un parlamento, non vamos a condenar o franquismo ou que non vamos a recoñecer públicamente o asesinato desas persoas, que traen esas, poden traer outras, en fin, aquí houve moito cacique no Concello, moito, que despois, xa digo, que moitos dos seus netos, pensan que a vida foi de outra forma, pero foi así, sabe, os Cubela en San Jorge os protexeron. Hai unha familia en Tenore que nunha conversación fai pouco falando desto, e me dicen, joder, canta xente se fixo con fincas desas persoas e que ahora se las dan con la rosa en el pecho, ¿no? Así que isto é la historia dura para moitos, e os que o viviron saben o ben. Eu, por suerte, non tuve ningún familiar directamente, ningún avó, ningún irmán dos meus avós, nin bisavó, que fose represaliado. Sí, o irmán do meu abuelo seguro que se salvou por ser cura. Pero poden buscar que tamén está duro, Casimiro Cubera, por proteger os foucellas na retoral, non me lembro se na retoral de Tomonte ou na de Rivera, pero 3 anos condenado e, en fin, como se diga, no mosteiro de Pollo ali metido. E seguro que se salvou por ser cura. Ahora, oiga, vaya por diante, que os tres grupos políticos condenamos a dictadura, recoñecemos públicamente os asasinatos e este alcalde foi o primeiro que retirou simboloxía falanxista de elementos públicos do Concello. Se queren engadir algo, simplemente vemos. Sí, Perdón, no, quería apuntar que en todas as parroquias hubo problemas destes. Nos destacamos esta curva porque está nun lugar de Cerdedo Cotobade, antes Cotobade. Non sabemos de xente, non só de Cerdedo Cotobade, que salvou a moita xente, pero tamén sabemos de xente que involucrou a persoas que sacaron, como ben dicía, coas patas por diante. Sabemos de persoas que loitaron en moito por iso. Sabemos de que na zona de Quireza, sobre todo, había un gran tecido social de todo tipo, laboral, de sindicatos, de todo, e ali masacraron a máis de un e de unha. Sabemos de outras parroquias que tamén pasou o mismo. Non sei exactamente todos os lugares ni todas as parroquias, pero sabemos. Pero quero dicir con isto de que hai persoas da familia miña, de Lérez, sobre todo, que estuveron moito que ver neste tema e despois requisaron o edificio da Caixa Rural de Lérez. Sistema que estaba provocando unhas novedades no territorio naquela época, para que sepa que tamén estamos aí. Tamén sabemos de Cutián, o señor Víctor Luis, que era un guerrilleiro, non, este era un terrorista, como ben dicía de Serdreta. Eu reconozco que estou en contra do terrorismo de ETA, sempre estuve. Quero dicir con isto de que o que hai que tratar é de facer do noso Concello unha limpeza de todas estas simboloxías. Hoxe ben, sobre todo, referido á curva da Couto ali en Carmelo, pero xa fixemos de outros lugares e queremos que sea de todo o Concello. Hoxe, Cerdedo Cotobade. Nada máis. A ver, eu creo que isto aquí non é unha competición para ver quen ten máis familiares represaliados ou menos ou máis franquistas ou menos franquistas. Non entendo esta deriva que tomou o pleno. Podo decir, meu bisabuelo estuvo na cárcel por sindicalista, non? Pois, bueno, eso non me fai nin menos falanxista, nin máis franquista, non entendo. Si quere poñer placas en honor de moitos represaliados do Concello, de outros represaliados do Concello, fágalo, ali estaremos, apoiarémoslo completamente. Se podemos asistir, asistiremos. Os actos de homenaxe que se fan
na ponte do barco ou nas laudas. Eu teño asistido sempre que cuiden, sempre que tiren financiamento, nunca se me invitou de forma formal como concelleira, simplemente se me informou de que iba, e fun, o acto público, e o mellor, non sei, non teño ningún tipo de relación persoal coas persoas que o organizan, non sei se non se lle permitido asistir como alcalde, como veciño ou de ninguna das formas. Nin quero entrar en eso. Claro, se realmente está de acordo con eliminar a simboloxía, con facer homenaxes, pois igual que se fixo a homenaxe a Xosé Fortes, que ten gran mérito neste eido tamén, pois poña placas a aquelas persoas que considere que foron represaliados injustamente. Simplemente, cada un usa os argumentos que quere, pode e debe e entende. Eu non me meto con as súas intervencións. Non me meto con as súas intervencións. Podo criticar os argumentos políticos, pero expoñelo porque sei o objetivo detrás destas mocións. É así. Por lo tanto, e hai que dicilo, non é un xogo de máis ou menos. Eu quero saber que accións fixo só o Bloque cando gobernaron en Cotobán a favor da memoria histórica. Porque non Aquilo estaba prohibido. Aquilo estaba prohibido. Ningún dos tres estaba no goberno nese momento. Por favor, non me diga eso, que non é un señor calquera. Eu non levo Como iba a estar prohibido facer unha homenaxe a vítimas do fascismo? Como iba a estar prohibido? Pero por favor. Non, porque isto está se grabando alguén ao mellor o verá e Ningún dos tres estábamos no goberno nese momento. Ustedes non, pues os partidos sí. Pues os partidos sí, gobernaron no Concello. E gobernaron no Concello. Pois quer dicir que este alcalde é do Partido Popular, que se presume todo o demais. Onde gobernou a PPP, UCD, independientes, vamos a sumar os anos. O que queira. 8 contra 40 ou 50. Pero non temos ningún problema en recoñecer. Claro, digo porque... Fun eu que nos citou aquí unha xunta de portavoces e propuxo facerlle unha homenaxe e nombrar fillo predilecto Forte. Sí, sí. É unha persoa condenada e que estuvo no cárcel. Estuvemos de acordo. Mais acto de memoria histórica que ese non hai. Eu fui un alcalde que recuperou a casa de Corredor incautada no franquismo para os veciños. E hai moitas. Ustedes non fixeron nada. Cando cheguei alcalde, os veciños de San Xurxo recuperaron a casa do pueblo, porque foi nas mesmas circunstancias que a de Corredor, por forma non lles interrompo, nas mesmas circunstancias que a de Corredor, dinlle unha subvención nominativa a Comunidade de Montes polo valor da compra-venta que foron 30.000 euros para forrarlle os carros. Fomos nós, que nos compramos, porque non nos deron outra opción, vale? A casa de Corredoira, porque aí a lei de memoria histórica esquezouse dos bienes encantados durante a etapa franquista a veciñanza dos pueblos perdidos de España e que ya entregamos, hai unha Andorra, pero aí xa non meto na operación, e ya entregamos aos vecinos. Por tanto, oiga, claro que hai que dicir, facer e compararse. A política comparada existe, e hai que compararla. Por iso, pois os vecinos libremente, cada 4 anos, teñen o poder de decisión e a cada un nos coloca onde corresponde, nada máis. Votos a favor da proposta do BNP. Abstencións. Queda aprobada. Punto número 11. Mocións de urxencia. Presentaron unha moción de urxencia. Eu teño unha. Pois, como queiran. Empezamos polo bloque. Presente a urxencia da moción, porque é urxente, votamos a urxencia. É urxente o motivo da restauración integral da ponte medieval de Pedro. Presente a urxencia, porque é urxente, votamos a urxencia e vemos se procede a debatir ou non. Presente a urxencia de debatir esta moción. Por que? Ten que motivar. Porque é unha cousa urxente do deterioro da ponte medieval de Pedro. Bueno, pues como se lle foi contestar públicamente polos mesmos medios e cauces que vostedes empregaron para criticar o desleixo, o abandono e a falta de xestión do alcalde, lles dicimos que isto non é urxente, porque aquí está expediente la ponte de Pedro, tramitada administrativamente mediante os organismos sectoriais necesarios para poder abordar a obra e, por tanto, o Concello ten o tema resolto. Por tanto, vamos a someter a urxencia a proposta do bloque. Votos a favor da urxencia da proposta, 3. Votos en contra, non se admite. Seguinte moción de urxencia. Está a defender eu.
A urxencia, non é debatir a Sí, moción, é a urxencia. Porque é urxente e que é o que se pide. Solicitamos que se debata o posicionamento do Concello de Cerdo de Cotobade sobre a gratuidade do parque de Montecelo. Consideramos que é urgente porque é un tema que xa leva moitos anos fraguándose, que sempre se nos votou en contra por extemporánea, que no último pleno fixemos unha pregunta que ainda non se nos contestou, pero debería contestarse neste pleno ou antes deste pleno, consideramos que é moi importante que hai que poñer unha solución canto antes. É un tema que afecta a veciñanza do Concello de Cerdo de Cotobade e, por lo tanto, entendemos que canto antes se tomen medidas, mellor. Moi ben. Antes de entrar na consideración de urxencia, vou dicir que me reunín cos portavoces da oposición antes do pleno para explicarles o reglamento municipal de funcionamento da corporación que foi aprobado por unanimidade no pleno do 27 de xullo do ano 2023, que reproduce o mesmo reglamento que o da Diputación de Pontevedra e que di que o pleno da Diputación, as mocións, se reparten por concurrencia e representación e proporción das forzas políticas. Corresponde o BNG unha moción, corresponde ao Partido Socialista dúas mocións. O Bloque e o PSOE gastaron o seu grupo de mocións a este pleno e expliqueilles que estábamos dispostos a debatir esta moción, votando urxencia, si o Bloque ben renunciaba a súa moción e presentaba esta, ou o Partido Socialista renunciaba a unha das dúas mocións e presentaba esta, e debatíamos esta moción. Ambas formacións dixeron que non as iban a retirar, eu expliqueis que entón votaríamos en contra da urxencia, porque non é un tema urxente, e que será obligatoriamente debatido no próximo pleno ordinario. Computará como unha moción do Bloque e unha moción do PSOE. O mismo pasou, por analoxía, se resolveu na Diputación de Pontevedra o pasado 28 de marzo. O Partido Socialista presentou as dúas mocións que lle correspondían en tempo, plazo e forma, e presentaron o día anterior unha moción de urxencia solicitando que a Diputación se posicionase sobre a candidatura de Balaídos ao Mundial de Fútbol. Para non atoparse coa sorpresa durante o pleno, explicámosle á voceira socialista, advertidos polo secretario da Diputación, que xa tiñan gastado o cúmulo de mocións que tiñan ese pleno, que o queríamos advertir por si non se deran conta, que ben ou renunciasen á presentación da moción de urxencia ou que renunciasen a unha das dúas e presentasen a moción de urxencia que debatíamos. Ben, a voceira socialista renunciou a unha das dúas mocións e procedeuse a presentar a moción de urxencia. Dito isto, quero explicar, porque sei que se vai utilizar, e o alcalde debe aplicar o reglamento, cando lle conveña ao alcalde, a corporación non, lle conveña a todos, e o que lle conveña aplicar o reglamento. Por lo tanto, nós imos a votar en contra da urxencia, porque non permitir votar a urxencia podría incurrir nun proceso de reclamación contenciosa administrativa que por ningún caso nos a favorecer. Por lo tanto, imos a someter a votación a urxencia como se fora a debatir e así salimos de dúbidas. Con todo, doy a palabra. Si dixen algo que non fora certo, digo, porque eu creo que a condición da conversación foi non xusta. Eu tamén dixen na conversación que tamén os grupos da oposición estamos transixindo en celebrar de forma extemporánea as mocións ordinarias e solicitamos que se transixira con isto. De todas formas, teño unha folla na que se solicita o apartamento gratuito do Ramos de Ceo, que pone a disposición de todos os concelleiros, por a nosa parte xa está firmada, para que se queren expresar o seu sentimento a favor da gratuidade poidan facer. Moi ben. Vamos a... Eu tamén quería argumentar que é verdad que tuvemos esa reunión agora fai un rato. Eu o que comentei foi parecido que acaba de decir aquí a compañera Ana, de que se vamos a reglamento todo puro e duro, pues mal vamos aquí. Eu creo que a oposición en moitos temas aquí deste Concello está sacando, axudando e apoiando, pero fielmente, non era para ponerse a aplicar o reglamento puro e duro, porque nadie vai a reclamar nem vai a... Pero me parece ben. A moción vai ser debatida no próximo pleno ordinario do mes de maio, o mes que ven, non hai ningún problema, porque a obra de Montecelo lle queda máis dun ano
e, por lo tanto, será debatido con todas as Perdón, posibilidades. tamén fai días pedín un expediente completo da Ponte de Pedre. Remata o seu prazo para entregarlo. Teño yo aquí preparado. Vale. Vale, pues entregado. Pedín... Despois pídele que firme arriba a recepción, pero está aquí preparado. No, eso firmo públicamente aquí. No, bueno, digo que confirme porque para todos que quede firmado. Sí, un brazo. Está aquí a mes, preparei un guión en Word, perdón que me puxera os escudos do Concello, coa fecha e a diligencia de cada paso, vale? Do 5 de xaneiro do ano 23. Como se fora pos meus A mí me fan concejales. falta papeles, son de outra maneira. Sometemos a votación a urxencia. Votos a favor da urxencia da moción, votos en contra. Non habendo máis asuntos que tratar, vamos ás relacións en conta. Relación en conta das resolucións de alcaldía. Relación en conta da liquidación do orzamento. Robos e preguntas. 3 robos ou preguntas por cada grupo. Señor Figueira, empeza. Un robo. E despois, bueno, iba a sacar outro que se me ocurriu ahora vindo para cá. Ten 3. Vale, entonces ainda teño 3. Bueno, podo o siguiente pleno acumulando? Non. Non. Obrigar a recoller propostas de veciñanza que residen na contorna da igrexa de Loureiro, nas que se dá conta da necesidade urxente da comunidade do proxecto de mellora aluvial 16235 que é a que sube hacia As Santas coa igrexa, xa que é preciso mellorar a seguranza pionil, consolidar a pavimentación lateral de cemento por mor do risco de derrumbe e dotar de elementos de protección diante do desnivel existente a bordo vial. O Benegar roga ao señor alcalde executar un proxecto de urbanización deste vial que une a 235 co Igresario Loureiro, dotado dun paso pionil, consolidación da pavimentación do cemento lateral, que está en moi malas condicións, por certo. Non é como contar, se fun a verlo, a mí tamén me gusta ver as cousas. Xa me dei na foto. Colocación de elementos de protección diante do desnivel existente, mellora de iluminación pública e colocación de mobiliario no plano de canalización das augas pluviais que creo que está provocando de que esta zona se estea derrumbando. Señora Couto, ten a palabra. A raíz do noso roubo no anterior pleno de que se para a parcelaria de Carballedo, pois informaron de que a parcelaria de Cordelo, pistas que tamén están en un estado de abandono, por eso rogamos que se proceda a súa limpieza. En canto a preguntas, queremos saber tanto se vai a levar a cabo as mocións aprobadas presentadas por nós, por o Grupo Socialista, e aprobadas en pleno, e en especial a do tellado da residencia de Cerdedo, que ainda que entendemos que non é competencia municipal, tamén acabamos de aprobar a liquidación do orzamento, entendemos que hai moito dinheiro disponible, e a xente maior sigue a mollarse e a pasar frío. E tampouco sabemos o que se avanzou na parte de adquirir ou última parcela para que en verán poidan dispoñer de un sitio á sombra. Contexto que foi transmitido polo consorcio a necesidade de colocar unha perda na entrada da residencia e, evidentemente, que non vamos a asumir con fondos propios algo dun edificio que non é bonito. Bueno, por último, a última vez que preguntamos pola titulación de trabajo, informósenos aquí de que estaban mirando as parcelas para poder facer a circunvalación. Nestos últimos días, un camión moveu unha pedra dunha casa outra vez, o que, deriva nunhas situacións de inseguridade bastante importantes. Queremos saber cal é o estado de autorización da circunvalación de trabajo. Pois temos a parte necesaria cedida pola Comunidade de Montes de Carballedo, quedan algúns particulares con identificación descoñecida e estamos valorando si expropiar ou modificar o proxecto. Xa saber cando se vai a levar a cabo. Alguna cousa máis? Non? Xa teníamos 3. Nos ahora imos comer, así que o que me quedades preguntar e sobreorientando o debate do pleno, que é un debate do respeto mutuo, damos por rematada a sesión e desexándolle a todos os que poidan un descanso en Semana Santa. Gracias.